Pregunta número 4 no exame de Filosofía da PAU 2026. Esta pregunta número 4, que é de definición e separación en columnas de termos filosóficos, vale un punto no exame da PAU. O primeiro apartado, que vale medio punto, terás unha serie de palabras, por exemplo, no modelo de exame que aparece na páxina da CIUGA, son res cogitans, empirismo, experiencia, método, causalidade, racionalismo e evidencia. Se queres saber unha pista para como discriminar estes termos, unha recomendación é que vaias á páxina da CIUGA, entres na circular informativa e aí aparecerá este cadriño. Neste cadro tes os títulos, os nomes dos elementos curriculares, é dicir, os títulos de cada un dos temas. A meirande parte das palabras que aparezan neste exercizo número 4 son extraídas dos propios títulos dos autores. Por exemplo, no modelo tiñamos a palabra evidencia. Evidencia aparece no título do tema de Descartes. Descartes, dos puntos, o método científico e a evidencia do cóbito. Igualmente coa palabra método, pertencerá a Descartes, racionalismo, porque aparece no elemento curricular. Por outra banda, se imos ao título do tema de Hume, crítica das ideas de sustancia e causalidade, xa aparece o termo causalidade, que é un dos que tes que discriminar en columnas. Así quedarían Hume, empirismo, experiencia e causalidade. Causalidade aparecía xa no propio título do tema de Hume, e por outra banda deberías facer outra columna con res cogitans, método, racionalismo e evidencia, que pertencerían ao racionalismo de Descartes. Por último, hai un segundo apartado no exercizo, o 4.2. Tes que definir un só termo. Cuidado, porque aparecen dous termos, non definas os dous. Se defines os dous, só vai ser correxido o primeiro que definas. Así que tes que ter moito cuidado e escoller cal dos dous sabes mellor para poder definir. Neste caso, serían res cogitans, que é a primeira evidencia coñecida por Descartes, é dicir, o eu, a alma, e no segundo punto, 4.2.2, sería o empirismo, que é a corrente filosófica que afirma que a verdade só se coñece a través de a experiencia.